Imos coa información deportiva. Semana clave para o Club Deportivo Boiro cun encontro ante un dos seus rivais directos. Enfrontaránse a domicilio a un Valladares tamén na loita pola salvación. Máis doado terá o Noia, que recibe no Julio Mato o Viveiro. Na preferente, o Cidade de Ribeira medirase o Sigüeiro. Quedan só 6 encontros para o desenlace da terceira Real Federación. 6 partidos que para o Boiro son coma finais. Con 30 puntos, encabezan a loita pola salvación na 11ª posición, empatados iso sí a puntos con outros 4 equipos. Esta semana reciben o Valladares, tamén con 30 puntos, pero na 14ª posición. Suman 2 encontros sen perder e recibirán a un Boiro desexoso de levar a vitoria. Os de Tizón viaxarán a Vigo coa intención de volver con 3 puntos para casa e dar un paso máis na loita pola salvación. Para axudar o Boiro a escapar do descenso, os seus veciños noieses poden este sábado botarlles unha man. O Noia recibe o Viveiro, equipo que marca a salvación no 15º posto. Os de Iván Carril respiran xa aliviados logo de superar os 40 puntos, pero non deben descoidarse nos 6 encontros que restan. En fronte terán a un Viveiro que suma 6 puntos dos últimos 15 e que polo momento marca a permanencia, pero só cun punto de marxe sobre o Atlético Arteixo. O Noia, na 7ª posición, buscará unha nova vitoria que os achegue un pouco máis á salvación matemática. E se na terceira Real Federación falábamos de duelos directos, o da preferente non queda atrás. O Cidade de Ribeira visita o campo do Sigüeiro, un dos seus rivais polos postos de fase de ascenso. Só 4 puntos separan a ambos equipos, cos ribeirenses fora da promoción, pero coas ganas de chegar a ela intactas. O Cidade ven de recibir 2 duras derrotas ante Pol e Atlético Escairón, 2 rivais a priori inferiores a eles, e deberán agora buscar ante o Sigüeiro unha vitoria sanadora. Os de Oroso racharon a xornada anterior unha xeira de 6 partidos sen coñecer a vitoria, manténdose iso sí en todo momento nos postos de playoff. Os de Ribeira figuran na 7ª posición con 46 puntos, co traballo feito para manter a categoría e a ilusión de poder aspirar á fase de ascenso.